O PP de Pontevedra continúa dándolle voltas á planta de compostaxe da Canicouva. Atendendo o novo contrato do lixo, o voceiro da formación amosa a súa preocupación porque sexa a nova empresa concesionaria e non o Concello a que decida onde se vai asentar finalmente a planta. Ademais, o Popular ten claro que técnicamente é moi difícil que se poida instalar nos terreos xa alugados. Rafa Domínguez critica que o Concello leve 7 anos pagando sen que o proxecto avance. Din que a planta na Canicouva non interesa ao BNG e para iso pon varios argumentos sobre a mesa. O primeiro, aínda non se modificou o tipo de solo. Hai formas excepcionales para hacer el cambio de uso de suelo rústico a suelo urbanizable programado. Pero, a día de hoy, y si tienen el conocimiento y están pagando un alquiler, por lo tanto están seguros de que van a ser así, no han movido ni un papel para el cambio de suelo. No han hecho ese cambio en 7 años. Les recuerdo que estamos pagando desde el 2015 ninguno de los cambios necesarios para cambiar el suelo para la planta de compostaje. Indica que o Concello tampouco solicitou o informe de impacto ambiental. Ademais, di que os accesos non son suficientes pro tránsito de camións e que anchar a vía precisa de expropiacións. Si la carretera fuese toda de la Comunidad de Montes, si lo que hay alrededor de la carretera fuese de la Comunidad de Montes, podríamos pensar que el Concello piensa en la buena fe de la Comunidad de Montes y les podría dejar ampliar esa carretera, pero no es así. Hay particulares, por lo tanto tendrían que ampliar la carretera y eso obliga a expropiaciones. Bueno, yo sé que se ha dicho, bueno, eso lo puede hacer la empresa. La empresa no puede expropiar, ustedes saben que solo pueden expropiar las instituciones públicas. Por lo tanto, el Concello te debería haber iniciado los trámites de expropiación. O Popular entende que realmente o Concello non ten interés en facer alí a planta, cree que a única finalidade é pagar 20.000 euros ao ano á Comunidade de Montes. 7 años solo han movido un papel. Y ese papel es para pagar 20.000 euros al año desde el año 2015 a una comunidad de montes, que es la comunidad de montes de Canicouva. ¿Y por qué? Porque la finalidad del Concello de Pontevedra no es hacer una planta de Canicouva, una planta de compostaje en la Canicouva. La finalidad es pagar y financiar con 20.000 euros a una comunidad de montes. Ellos sabrán por qué. Pola súa banda, o Concello considera que o PP está a mentir. Atendendo á lei do solo, indican que non é preciso modificar o plan xeral, tal e como afirmou Rafa Domínguez, para situar esta planta nos terreos da Canicouva. Din non entender a cruzada virulenta e enfermiza dos populares contra a planta e apuntan que os argumentos de Domínguez están baseados nunha sarta de barbaridades.